e a banda Roberta, que se deita no prado, fai... Como fai a banda? Pois venga, vai a última, vale? A galiña choca, soña con ter pitos, que pequeños os ojos, sen sair do niño. A galiña choca, desperta moi cedo, que ninguén se achegue ante o seu moleiro. Como fai a galiña? A Roberta véngase no prado, 6 moscas amigas dormen no seu rabo. A Roberta ten a boca aberta, eu non sei se fa, eu non sei se berra. Como fai a vaca? Esperad un momentiño, a vaca está dormindo, que soños terá a vaca Roberta. Soña a facer un brado de herba, a señora vaca ten a boca aberta. E ahora pido as palmas de todos, A galiña choca, soña con perdidos, soña que nos ojos se salir ao niño. A galiña non se deita no prado. Quen se deita no prado? E como fai a vaca? E como fai a galiña? E vamos a última, porque a vaca está no prado remoendo a erva que está na boca. Ahí empieza, no pasa nada. Mira, saltas ahí, canta. Teño que ir pouco a pouco. A vaca Roberta. Teño que ir pouco a pouco. A señora vaca ten a boca aberta, a señora vaca ten a boca aberta. Pasa con Polecha,